de Pollo, como secretario de Organización de Independientes de Pollo, vamos a presentar a persona candidata a alcaldía de Pollo por o partido dos Independientes de Pollo. O objetivo desta formación política é axudar os veciños en todas aquelas cuestións en que sea necesario. Hasta ahora nunca tuveron axuda do Ayuntamiento. Nós vamos a prestar toda a axuda que sea necesaria se chegamos ao goberno municipal. Non vamos a andar con tapujos nin con mentiras. Vamos a decir a verdad por encima de todo e a información será sempre a real e a tempo real. A continuación voulles a presentar o candidato a alcaldía de Pollo, que é Cándido da Silva Paz, para que ele expoña o seu programa de goberno por a información política Independientes de Pollo, donde vai aclarar as necesidades actuais que hai no municipio de Pollo. Queridos amigos e veciños de Pollo, como todos podedes ver, foi nominado para ser candidato a alcaldía de Pollo por os Independientes de Pollo. Este é un partido no cal vamos a traballar polo pueblo. A nosa misión só exclusivamente é o pueblo. Nós conocemos ben o municipio desde a Barca hasta a región. Eu vos podo ir dicindo o que necesita Pollo parroquia por parroquia. Vou empezar por Raxó. Raxó se edificou salvajemente, entonces Raxó non ten espacios públicos. Raxó necesita aparcamiento, Raxó necesita guardería infantil, Raxó necesita un paseo para que a xente poida pasear. Todo foi edificar de calquer forma e ahora aparecen os problemas. Na parroquia de Samieira, que é a siguiente a Raxó, é unha parroquia que, por exemplo, temos unha playa completamente salvaje, que é a playa do Laño, unha playa que se podía, que se debía de facer se non chegamos ao goberno. Vamos a intentar facelo un paseo peatonal desde a mesma playa hasta o Covelo, porque consideramos que iso é o futuro da parroquia de Samieira. Tamén tendremos que ampliar a carretera, na cual hai uns puentes estreitos que debemos de coller e amplialos canto antes. Hai poucos días, como todos sabedes, rompeu o puente e estuvo meses e meses en reparar. Se non chegamos ao goberno de Pollo, non vamos a esperar que pasen ningún días para hacer unha reparación desa índole. De volta para hacia Pontevedra vamos a acercarnos tamén á parroquia de Combarro. A parroquia de Combarro, como todos sabedes, se fixo un paseo que é moi importante para Combarro, pero os aparcamientos xa son poucos. Ahora hai que hacer un aparcamiento subterráneo ou ben no puerto, onde sea, para que todos os veciños que veñen a visitar, que son miles e miles, que veñen a Combarro día tras día, teñan onde poder aparcar e non ter problemas para poder dar un paseo pola zona histórica de Combarro, a zona máis bonita de todo o Pollo. Tamén necesita unha modificación importante na zona onde está a comunidade de Montes e o centro de salud. Aquilo, desde logo, aquilo como non teñan a salida, aquilo un metes ali co coche e non dá salida. Se non chegamos ao goberno, temos pensado abrir toda aquela zona hacia arriba ou hacia baixo, onde sea, pero non o atasco que hai formado agora. Se fixeron edificacións tamén nunha forma salvaje, e agora estas son as consecuencias. Seguindo o municipio noso hacia Pontevedra, estamos tamén en San Juan. San Juan tamén carece de moitas cousas, como son o alcantarillado, como son espacios públicos, como son campos de fútbol, como son guarderías infantiles. Ahora mismo hai que traballar o matrimonio e non teñen onde deixar os fillos. Tamén é unha zona moi importante aí para formar un centro de día onde atender aos maiores, porque hai zonas moi importantes para poder facer un centro que atenda tamén aos maiores. Se seguimos, vamos indo, chegamos a San Salvador. San Salvador, como ustedes poden ver, aquilo foi masificado con construcións. Eu quería que me dixeran ustedes onde estaban os espacios públicos. San Salvador non hai por onde andar, non teñen onde ir os rapaces. Ahora se vai edificar na finca de Besada. Vamos a ver que se van facer aí. Se non chegamos ao goberno, toda esa zona quedarán espacios. Non me vou a falar da Queira. A Queira é unha zona que hai moitos anos que eu fui a visitar
e lamentablemente aquilo parecía unha junca salvaje. Se nós vamos ao goberno, a queira terá un trato especial naquelas todas zonas que non teñen aceras, e faremos un parque infantil e faremos unha zona de ocio onde teñen o ayuntamiento un terreno que o ten ali completamente a monte. Desde aquí quero saludar a todos os veciños de Poio e pedirlle o voto para esta candidatura, que só o afán de independientes de Poio é traballar por os veciños. Nós non dependemos de nadie, nós somos o pueblo, e o pueblo nos debe votar para que non lle podamos gobernar durante 4 anos e que vexan que o que decimos é verdade. Para nombrar a miña candidatura, que é de xente como vos, xente do pueblo. Nós vamos a defender os intereses do pueblo, por lo cual a xente que vai acompañar nesta candidatura é xente como vos. Como sabedes todos, o número 1, Cándido Silva Pazos, o número 2, Javier Freire Carragal, abogado e empleado de Caixa Nova, como sabedes, fillo dun ex-alcalde de Poio. O número 3, Mónica Odeiro Nores, unha chavala que estuvo na atención aos maiores na residencia de Poio bastante tempo. O número 4, Juan Carlos Rodríguez Collazo. Juan Carlos Collazo é taxista tamén de Poio, conoce o municipio de Poio de levar os veciños de un lado para o outro. O número 5 é Lucía Maqueira Iglesias, ama de casa de Samieira, unha muller emprendedora e luchadora da parroquia de Samieira, que defenderá o veciño de Samieira a capa e espada. O número 6, Manuel Corrales Rodríguez. Como sabedes todos, este señor que é o presidente do hotelero de Poio. Sempre estuvo preocupado porque Poio vaya para arriba tanto no tema turístico como no tema hotelero. O número 7, Elena Elizabeth Rodríguez Calvo, peluquera de Pombarro, unha das mulleres que tamén conoce a toda a zona do municipio de Poio. A número 9, a número 8, Manuel Esperón Prado, de Arís, empresario, unha persona que tamén conoce o municipio. O número 9, Ana Belén Tieso González, de San Salvador. Don Manuel Arís Esperón, doña Audia Doto Rial, e 12, don José Hernández Valles. 13, doña Miriam Agís Iglesias, economista. 14, don José Luis Fuente de Díaz. O 15, don Juan Manuel Feal Lerín, representando os emigrantes de Pueblo. Todos os partidos eran representando os emigrantes en ese municipio. O 16, don María Ani González Falcón. E o 17, don Rafael da Silva Iglesias, deportista de élite e xogador do balonmano do Teu Proencio. Como suplentes van o número 1, Miguel Ángel Souto Domínguez. Como número 2, Juan San Martín Ruano. E como número 3, Pedro Pablo Francisco Piñeira. Como xa despois de ver a candidatura que levo comigo, quero deciros que eu vou a traballar por vos, podedes confiar en min, e pido vos o voto para independiente despois. Xa sabedes que votar o Bloque e votar o PSOE é igual. A alcaldía ten o Bloque porque o PSOE é dous. Por eso vos pido que confíedes en min. Sou unha persona seria e unha persona honrada. Pido vos o voto para independiente de Poio, que somos xente como vos. Poio necesita algo mellor, e para dar algo mellor, votando ese independiente de Poio, Poio pode avanzar. Por nuestros caminos, para enamorarte, xirarei, como quieras e queiras, para buscarse a beirada, xirarei, e sei que coa miña toleira, namorarei, xirarei.